Hoxe imos realizar unha práctica na que vamos a combinar dúas das máquinas de polos creativos. Imos facer o cubosoma. Como sabedes, o cubosoma un rompecabezas de 7 pezas. Pode formar moitísimas figuras, creo que son cerca de 250 figuras distintas. Podemos facer, a forma principal é un cubo, son 7 pezas que poden formar un cubo. Entón vamos a facer as 7 pezas do cubosoma. Ademais de facer 7 pezas do cubosoma, vamos facer unha caixa de madeira coa cortadora láser. As pezas ímolas a facer impresas en 3D. Unha caixa que conteña o cubosoma con unha tapa, e esa caixa vamos a facer así ben chula con un grabado tamén. Imos utilizar para o deseño das pezas Tinkercad, cada peza dun color para que sexa máis doado recoñecer cada unha. E unha vez que as teñamos impresas, vamos a fabricar unha caixa a medida exacta para conter esas pezas dentro, para telas sempre ordeadas. E tamén é un reto de se sacas as pezas e desmontas, sacalas da caixa e quedan desmontadas, despois para volvelas a colocar hai que volver a montar as 7 pezas. Sen máis, pasamos a Tinkercad. Ben, abrimos o Tinkercad, vamos aquí a pestaña de crear novo diseño 3D e vamos a ir facendo as pezas. Vamos a facelas, hai moitas formas de facelas, pero vamos a ir facéndoas usando as primitivas, neste caso con cubos. Vamos a ir guiando por esta ilustración que temos aquí, que nos enseña as 7 pezas que forman o cubosoma. Empezaremos por esta, que é o que lle chaman técnicamente triónimo plano en forma de L. Eu chamolle L curta. E vamos a facelo primeiro usando un cubo. Un cubo de lado 20 milímetros. E vamos a dispoñer os cubos tal e como nos indica esta figura. Entón, vamos a facer este cubo, xa é do tamaño que queremos. Vou apertar isto de aquí. Damos a copiar e fainos unha copia dese cubo. Levantamos este para arriba, exactamente a 20 milímetros, e xa temos estas dúas partes que forman unha das patas da L. Volvemos a repetir a operación copiando o cubo. En este caso, desplazámoslo hacia aquí. Vedes que aquí nos indican unhos números, isto indica que está desplazado 20 hacia aquí, xusto que queremos que se desplace, e 0 nesta dirección, no eixo Y. Entón, xa temos a primeira peza lista. O único que temos que facer para tela completa sería sinalar todas as pezas que a conforman e aquí usar o booleano agrupar. Entón, xa teríamos a peza agrupada. Ben, vedes que é moi sinxelo, entonces xa teríamos a primeira peza lista. Podemos facer cada peza nun arquivo, quizáis sexa a forma máis simple, pero bueno, eu para este exercicio vou facelas todas no mesmo arquivo. Por iso aparto esta primeira peza aquí á esquina e sigo ca segunda peza, que é técnicamente o tetrónimo plano en forma de L, e o que eu lle chamo a L longa. Vamos a cambiarla, vamos a facer outro cubo e vamos a cambiarlle a cor para ir distinguindo pezas, unha cor verde, por exemplo. Sinalamos o novo cubo, copiamos e imos facendo isto que se ve aquí. Desplazamos este hacia aquí, e aquí poñemos 20 e aquí 0, porque no eixo Y desplazamos 0. E no eixo X exactamente a anchura, o sea, 20. Moi ben, xa temos a segunda peza, volvemos a pegar, sinalamos esta, copiamos, desplazamos outra vez 20 e aquí 0. Moi ben, xa temos
4 pezas que ten a L longa, copiamos e levantamos. Outra vez 20 hacia arriba e 20 nesta dirección. Xa temos a peza da L longa e facemos o mesmo que fixemos coa outra. Sinalamos todo, aplicamos o booleano e xa temos a segunda peza. Vamos a apartala hacia aquí e vamos a seguir coa terceira peza, que técnicamente é o tetrónimo plano en forma de T, eu chamolle a T. Vamos a aplicar outro cubo, vamos a cambiar a cor para distinguilo, vamos a facelo, por exemplo, de cor rosa, e facemos o mismo que fixemos cos outros. Copiamos, desplazamos nunha das direccións e axustamos que sean 20 e 0. Seguimos con este outro cubo de aquí, sinalamos, copiamos e desplazamos. 20 e 0. E agora só nos queda facer esta punta da T e copiamos, desplazamos 20 e xa temos a terceira peza. Vedes que é todo super sinxelo. Aplicamos o booleano e retirámola para que nos deixe seguir traballando. Xa temos 3, só nos quedan facer 4. Seguimos ca seguinte, que a seguinte é esta peza, a número 4, que técnicamente se lle chama tetrónimo plano en forma de Z. Eu chamolle a Z. Entón faremos outro cubo, vamos a cambiarlle a cor, vamos a coller unha cor amarela e facemos o mesmo que coas outras pezas. Copiamos, desplazamos 20 e 0. Sinalamos este cuadro, 0. Ahora temos que facer esta peza de aquí, copiamos, pegamos e desplazamento de 20. E só nos queda esta outra peza de aquí, copiamos, pegamos, desplazamento de 20. Moi ben, cuarta peza lista, unimos os cuadrados, booleano, e desplazamos aquí para seguir traballando. E agora vamos con estas dúas pezas que son iguales, pero simétricas. Esta ten a punta hacia aquí, esta ten a punta hacia este lado. Facemos o mesmo procedimento. Estes chamanse tetrónimos tridimensionais de forma helicoidal. Un é hacia dereitas e o outro é hacia esquerdas. Entón, vamos a facelo. Eu chamolles as esquinas. Facemos un cubo e facemos como a nosotros. Vamos a cambiarlle a cor. Vamos a ver unha que non usáramos, por exemplo, este azul. Copiamos e desplazamos hacia aquí 20. Ahora desplazamos este hacia aquí para facer a columna esta. Sinalamos, copiamos, desplazamos 20. Aquí serían menos 20 e 0. Só nos queda facer esta parte de arriba, sinalamos, copiamos e desplazamos 20. Moi ben, xa temos a nosa figura, só temos que
unila e vamos a apartala aquí para que podamos seguir traballando. Ahora vamos a facer a levógira, o sea, que ten esta protuberancia hacia a esquerda, e facemos como todos os que fixemos. Un cadrado, un cubo de cor pastel, e copiamos e desplazamos a 20. Collemos, copiamos, desplazamos a 20 e collemos, copiamos e desplazamos tamén a 20. Vedes que o modelado desto non ten ningún misterio, é moi sinxelo. Sinalamos todo e aplicamos o booleano. Movémonos hacia aquí para deixar sitio e somente nos queda unha peza que é a 7, que técnicamente se chama tetrónimo tridimensional en forma de trípode, eu chamolle o trípode, e facemos como estamos facendo ata o de agora, somente nos queda unha peza. Sinalamos un color distinto aos que xa utilizamos, por exemplo, este negro, e copiamos tal como sale aquí. Collemos, copiamos e desplazamos este hacia atrás, 20. Ahora copiamos este e desplazámoslo 20. E só nos queda copiar este e desplazarlo aquí arriba. Copiamos este e desplazamos aquí arriba a 20. Moi ben, só nos queda un hilo e combinalo. Así xa temos as 7 pezas. O trípode, as esquinas, a Z, a T, a L longa e a L curta. Estas son todas as pezas que temos que imprimir. Para a impresión non hai moita configuración necesaria, o único que temos que posicionalas na cama da impresora dunha forma que non precisemos soportes. En ningunha destas precisamos soportes, a única que precisaríamos soportes de imprimila desta forma sería a Z, pero para iso o que temos que facer é colocala no laminador nesta posición, deitada sobre esta cara para non precisar a utilización de soportes. Por exemplo, esta sería a forma ou unha das formas nas que deberíamos posicionar todas estas pezas para que non precisaran soportes na impresión. Para exportar os STLs, sabedes como se fai, podemos exportar o diseño completo ou a forma seleccionada. Eu iría exportando forma por forma para ir facendo cada forma dunha cor, con un PLA de unha cor distinta para cada forma, para que nos quede o cubo máis aparente. Unha vez feito isto, vamos a calcular para facer unha caixa que nos conteña todo este conxunto. Este conxunto vou abrir aquí en Fusion, programa tamén de diseño, pero un pouco máis avanzado, no que teño unha composición feita co cubosoma xa ensamblado. E vades ver, por lógica, sabedes que o cubosoma son 3 destas unidades de 20, o sea que o tamaño do cubosoma ensamblado serían 60 por 60 por 60, usando este tipo de formas.
Entón a caixa temos que facela de 60 por 60 por 60 de formas interiores. Vamos a deixar unha pequena holgura para que se poida extraer correctamente o cubosoma montado dentro da caixa, e para iso vamos a facer unha caixa de 62 mm por 62 mm e por 62 mm de capacidade interior. Para facer a caixa usaremos unha ferramenta online que se chama, unha páxina web que se chama boxes.pi. Esta páxina de deseño paramétrico para corte láser podemos diseñar un montón de formas e de caixas. Nos nesta ocasión vamos a diseñar unha caixa sinxela para meter o noso cubosoma unha vez impreso. Entonces aplicamos esta caixa. A caixa, como dixemos, vai ser de 62 mm no eixo X, 62 mm no eixo Y. Vamos a dar unha altura un pouco maior de 62, porque temos que poñerlle unha tapa. Entón vamos a dar unha altura de 75 mm. As dimensións que estamos poñendo aquí son as dimensións interiores, por iso temos que sacar este check de si temos o check posto, as dimensións que estamos poñendo son as dimensións exteriores. Nós sabemos que o noso cubosoma vai medir 60 e necesitamos unhas dimensións exteriores un pelín maiores de 62 por 62 por 75. A gran clave para que cando nos faigamos o deseño todo ensamble correctamente é poñer correctamente a anchura da tabla que imos a cortar, da tabla de aglomerado de MDF que utilizaremos para facer a caixa do noso cubosoma. No meu caso vou utilizar tabla de 2 mm de espesor, entón aquí teño que comunicarlle ao programa que o meu deseño vai ser con unha tabla de 2 mm de espesor. Podemos dar aquí a generar, já temos unha visión previa de como vai ser a nosa caixa, pero aparte de ser así a caixa eu quero facerlle unha tapa. Entón volvo aquí e aquí faigo os settings para a tapa. Vou usar unha tapa de estilo flat. Unha tapa de estilo flat nesta web quere dicir unha tapa que ten simplemente dúas pezas de madeira pegadas, que a peza inferior sirve para manter a tapa no seu sitio. Isto ten un montón de configuracións, pero vamos a facer isto. Con poñer aquí flat é suficiente para a tapa. Ahora vamos a generalo e vedes que fai estas formas que serían as formas da tapa. Xa nos indica aquí que esta é a parte de arriba da tapa e esta é a parte inferior da tapa que nos servirá para bloqueala dentro da tapa, o sea, da parte superior da caixa. Moi ben, se estamos contentos co noso deseño, simplemente temos que descargalo, dando aquí a download, e xa nos lo descarga para o noso disco duro. Abrimos Inkscape porque queremos personalizar a nosa caixa con unha carátula que indique que aí temos guardado o cubosoma. Entón abrimos Inkscape e aquí en Inkscape vemos o arquivo completo da nosa caixa. Isto podemos obvialo e aquí tamén podemos usar aquí desagrupar para seleccionar estas inscricións que non vamos a gravar, desagrupar e eliminamos estas etiquetas que non nos sirven. Pero o que vou personalizar é aquí unha carátula que poña cubosoma e un debuxo das pezas que o forman. Entón vou aquí á ferramenta de texto e vou usar un tipo de letra que me agrade, das que temos instaladas no noso equipo. Por exemplo, esta. Vamos a poñer aquí cubosoma.
Vamos a ampliar para deseñar de forma máis cómoda. Vamos a facelo máis grande. E sabedes que os láseres, as cortadoras láseres de polos creativos, entenden que si o deseño ten contorno, será unha liña de corte ou unha liña de un trazado, e se o motivo que queremos que diseñamos aquí vectorialmente ten un recheo, ese arquivo gravará. Vamos a deseñar o texto con recheo e sin trazo. Entonces, ponemos un recheo e eliminamos o trazo. Para iso, o noso cubosoma, a nosa caixa, indicará cubosoma e gravará na madeira. Vamos a facer aquí unha ilustración das formas do cubosoma. Para iso, imos a Arquivo, Importar, e descarguei de internet unha pequena foto, un debuxo das 7 pezas que utilicei para o diseño, e vamos a abrilo aquí en Inkscape. Esta é unha imaxe, vamos a vectorizala, traxecto, vectorizar o mapa de bits, e vamos a facer aquí uns axustes para que a vectorización nos quede agradable. Aquí no umbral seleccionamos hasta que nos quede unha cousa pois aparente, que as formas queden definidas e non queden cousas extrañas. Vamos a aplicar, separamos a imaxe e isto será o que gravaremos co láser. Vamos a facelo do tamaño adecuado, un pelín máis grande para que se vexa ben. E aquí teremos unha explicación das 7 pezas que compoñen o cubosoma. Pois con isto xa temos o deseño da caixa para poder enviar ao láser. Estas formas son, vamos a revisalas, en recheo e borde, son formas que non teñen trazo e que teñen un recheo. Entón isto fará un recheo para poder, gravará igual que vai gravar a palabra esta cubosoma. Moi ben, xa temos a caixa lista e podemos enviala ao láser, cargala no láser para crear xa o noso traballo. Seguramente as dimensións deste arquivo non podemos escalalo, porque se o escalamos causaríamos unha descompensación destes furados. Entón o que vamos a facer é facer 2 arquivos. Vamos a sinalando estas 3 pezas, apartámoslas para aquí, vámoslas a cortar e agora vamos a facer esta do tamaño máis pequeno, edición, axustar a páxina a selección, este sería un dos arquivos, e vamos a facer un novo coas outras 3 que quitamos de antes. Edición, pegar. Este sería o arquivo que nos leve á caixa e á tapa. Edición, axustar a páxina á selección. Aquí podemos, na parte superior da tapa, replicar o que fixemos no outro deseño. Podemos copiar isto e isto, edición, copiar e replicar eso na tapa, edición, pegar. Isto vamos a poñer na tapa, na parte superior da tapa, e vamos a facer máis pequeno porque senón vai ser moi... Vamos a facer aquí, vamos a poñer aquí nunha esquina para que non sexa moi longo para gravar.
E xa teríamos o noso así dividido en dous arquivos para poder facelo en dúas tablas de tamaño A4 e xa cortaríamos con isto, iríamos ao láser e gravaríamos e cortaríamos a nosa caixa.